boas, eu sempre pedindo axuda, porque estou aquí e estou totalmente desorientado. Teóricamente, a Arnolla e a Torre do Reloxe, a Capela de San Roque, queda aí abaixo. Aquí arriba, seguindo as indicacións do Google Maps, señaliza esta capela. A ver se alguén a conoce. Dice que é a Capela de San Miguel. Hai unha parte que se nota que foi restaurada del fai pouco. Alá hai un custeo precioso con fonte, o pé daquel carballo, verdad? Hasta aquí ben. A axuda era porque aí debaixo da capela eu miro un conxunto de construccións. Eu casi me atrevería, casi diría que estas construccións eran habitacionais, que vivía xente, pero son moi antigas, non é unha cousa recente. Entonces non sei se foi un poblado, se eran adegas creo que non, ou eran para estabular o gando tamén, non o sei. Se alguén é capaz de, polos datos que din, ubicar o sitio e decirme que era eso, eu agradecido, e sei un pouco máis. Capela de San Miguel, este é o único que eu teño referencias neste momento. Logo intentarei averiguar, pero espero contar coa vosa axuda. Ata despois, bueno, meterei fotos e todo da capela. Chao, chao.